Volvemos á cidade da Coruña, concretamente ao barrio de Irís, onde máis de 150 veciños queren parar o derrubamento das súas casas por mor da construción dun polígono de vivendas. Con eles está Alba Lea. Que están planeando, que planean facer agora eses veciños, Alba? Pois o plan destes veciños agora é loitar ata o final para conservar as súas vivendas e os seus terreos que poderían ser derrubados por mor da construción dese polígono que, irónicamente, será de vivendas. Fixadevos que nesta zona da Coruña na que estamos, aquí en Eirís, esta é unha zona verde, é unha zona rural, na que moitos veciños, ademais de ter casas, pois tamén teñen leiras, teñen hortas, teñen galiñas, como é o teu caso, Jorge. Tedes toda a vosa vida aquí. Bueno, a ver, temos unhas galiñas, temos agora para plantar, temos unha forma de vivir os que estamos jubilados. Non nos metemos senón? Pois nesto, temos, non solamente eu, moitos veciños teñen a súa horta para plantar cousas. Van a acabar con todo eso. 4 energúmenos que veñen a facer os cartos, porque o que veñen é facer os cartos facendo cos nosos terrenos, facer cartos eles. Eso é o que queren conseguir. Entón, eso non, creo que non teñen dereito a facer con noso que están facendo. Claro, as condicións de momento que se lles presentan non son moi claras, Lois. Ao principio falábase de facer o mínimo impacto, o mínimo derrubamento nas casas. Agora xa parece ser que é inevitable que se tiren todas. Como é isto? Bueno, pois é a historia dun espolio e dun engaño. Un espolio porque, como estaba comentando Jorge, pretenden declarar toda a zona pía, proxecto de interés autonómico, con eso pagar a solo rústico precio de todos os metros cuadrados que hai aquí, incluídas as casas que teñen, como decíades antes, todos os servicios urbanísticos, co cal eso non ten sentido ningún, non? E un engaño porque, como estabas dicindo, é con esa ironía de que se promete un realoxo, se promete intentar salvar todas as casas posibles e ao final deso arrasan con todo. Entonces o que reclamamos é, primeiro, que se conserven as vivendas. Vive xente aquí, paradóxicamente non é de recibo que veñan a edificar vivenda chamada de protección, hai que ver se o de protección é accesible ou non, é outra historia, outro debate, pero que non é de recibo que veñan con un proxecto urbanístico para construcción de vivenda e eliminen a xente que xa vive aquí. Aquí hai xente que xa está vivindo. Iso é algo absolutamente irracional. E despois, as condicións dos posibles realoxos e todo eso que non o cree absolutamente nadie, porque se te están engañando de primeiras de que te dicen que van a intentar derribar o menor número de casas posibles e de primeiro golpe te dicen non hai sitio para ninguna casa. Non, eso non é de recibo. Entonces, o que reclamamos é outro, se Coruña quere ser unha cidade moderna, ten que practicar outro tipo de urbanismo, un urbanismo máis racional, un urbanismo máis sostible, un urbanismo humano, donde o primeiro que hai que facer é intentar integrar a xente que xa vive aquí e, evidentemente, zonas verdes e todo eso. Podemos pagar o pato de ser a zona elixida. Nos fixeron así con un dedo e nos dixeron, el pía aquí. Bueno, había outras zonas en Coruña, vale? E todos o sabemos. Si vamos a ser nós, que polo menos veñan aquí con certa sensibilidade, que é o que se pide. Que veñan aos sitios con sensibilidade da xente que xa está vivindo aquí. Pilar, que leva aquí desde o ano 73. Jorge, que moita xente ten aquí montada a súa vida e iso non é de recibo eliminada de golpe e porrazo. Porque sabemos, como decía antes, que se pode practicar outro tipo de urbanismo, seguro. Hai urbanistas que farían desta zona unha zona privilexiada, con vivendas de protección, con vivenda libre, se quere tamén, que non estamos nada de acordo con eso. Expropiar a precio rústico para facer vivenda libre chirría un pouco, a verdade. Pero, de todas formas, quer dizer que a movida é esa, e nós o que estamos totalmente convencidos de loitar hasta as últimas forzas para que, cando menos, as casas continúen aquí e a xente siga vivindo na súa propia casa. Hai que entender a indignación de todos estes veciños, porque falamos de xente maior, como Pilar, que nos contaba antes que ten aí a súa casa, que leva 50 anos vivindo nela, familias enteiras, casas que pasaron de xeración en xeración, outros casos como o de Héctor, que está aquí, que ten a súa casa aquí ás nosas costas, que adquiriu fai pouco, Héctor, e é unha situación moi complexa para vos vervos agora posiblemente na rúa. Pois imagínate, o que decía un pouco Pilar, non pasas de ter un futuro próspero e soñador a quedarte cun futuro incerto e moi negro. Decía ela mesma, non, que era un futuro negro. Efectivamente, porque un fai unhas cábalas para pasar o futuro e ahora mismo volvese todo atrás e nos tempos que corren as condicións pois cambian bastante, claro. Claro, aquí temos a unha gran parte, hai que decir, quixéronse xuntar moitos veciños para mostrar o seu enfado, pero realmente son 38 vivendas e máis de 150 persoas afectadas. De todas as clases, desde xente maior, rapaces, xente con discapacidades, entonces hai un pouco todas socialmente todos os grupos. Entón, pois, bueno, hai que cuidar un pouco de todos e ter algo de empatía coa xente que estamos aquí.
Pois moitísimas gracias a todos por atendernos. Nos seguiremos moi pendentes de todo o que pasa aquí en Eirís ca construción dese polígono de vivendas. Xa vedes que o sentir dos veciños é a dor, a tristeza e a indignación de ver que todo o que levan feito e loitado na súa vida se pode derrubar. Un problemón, non, para eses veciños de Eirís, no barrio da Coruña. Repetimos moito ánimo e a ver se consiguen que non lle boten abaixo as súas casas, non? Abrimos